dixestes como de locura. Actuamos 3 horas, non me acordo donde. Claro, que nos pillara Para isto vamos a andar despois. Claro, perdón. Non pasa nada. Perdón, Vamos a facer un exercicio de Contención. de 10 segundos de silencio. Veña, perdón. Vale. Rezamos y... Perdón. Non pasa nada. Bueno, damos grazas á vida por este programa de hoxe. E por internet. Por internet tamén, importante. Polos memes. Polos memes e pola música. E por Charlie Kirk. Vale, agora vamos a estar todos tranquilos, calmados. Vale. Vais a ir todo moi ben. Vamos a conternos. Vamos a tratar de non ter TDA e empezar con conversas paralelas, se non nos perdemos demasiado, okay? Como lo hace, como non é. Perfecto. Ata aquí todo ben, non? Veña. Pues arrancamos. Nunca pensei eu que faría isto, Claro, a dinámica do programa é traemos un artista convidado, el propón un artista. Cando recibiches, porque eu falei contigo, Martiño, cando recibiches esa mensaxe, que pensaches? Dixeches, esta xente... No, o sea, foi... Non me esperaba para nada, pero dixen... Oye, que guai, e dixen, que guai que non nos escollese a nós para vir aquí a falar. Foi, sabes, un gesto moi bueno. Que é que eu sou moi fan, joder. Que aparte levamos tempo sin ter contacto así. Sí, filla que nos víamos. Bueno, fomos ver en setembro, cando tocastes con Mondra ali no inicio de curso na OSC. Sí, porque ti tiveras o... Tocábamos o día antes en Lugo, o o día seguinte tocábamos en Lugo, ou algo así. Tocábamos o día antes, creo. Sí, que son moi fan, jolín. Nos máis. Ti como coñeceches a Aulex? Lembraste un pouco de como foi? Claro, eu conocí en primeiro, é que non sei se ten moito valor informativo, pero eu conocí en primeiro a Martiño, porque tiña o célebre Instagram Chicho Maiseu, que consistía, como o seu propio nome indica, o sea, non engañaba a naide, era Chicho Masel, según diferentes contextos. Eu tuve a suerte de aparecer un día en Chicho Maseu, que ese día foi Chicho Maseu más Nuno. Eso era un Instagram no que subía fotos con Chicho de Ortiga en diferentes situacións. A mesma foto? Non, ojalá fora a mesma, non, era diferente, seguro. O comezo fora unha só, pero sí, moitas, o sea, foran rollo 3 publicacións, 4 destacadas que era cada unha cunha letra de Ortiga. Entón xuntas son Ortiga. Vale. E logo según fun indo máis concertos e xa, o sea, eso, o sea, o primeiro día que fixen a conta xa me empezastes a seguir os dous e a partir de aí xa Chicho me recoñecía, ti tamén tal. Entón houve un día, porque Martiño de Querer era moito máis pequeno, porque son ultra juveniles agora, pois imagínate fai 4 anos, 3-4 anos. Eu acordo de que me dixo Chicho, plan, tío, sabes que o chaval de Chicho Maiseu ten un grupo, que me estás contando? Vou escoitar ya, e ainda que fora terrible, eu escoitaría. Pero encima flipoume, eu dixo, esta movida, tío, o sea, se encantoume porque eso, que me recordou moitísimo, que eso, literalmente, o que te dicía antes, o que eu quería facer cando tiña a súa edad, pero estaba a anos luz de dalo feito, e flipei, esta movida, tío, foi a idea de Nunca Máis, que aparte, Olla Tola tamén ten unha canción que se chama Nunca Más, entón eu, claro, empecé a proyectar, ay, qué bien, no sé qué alegría, qué bonito esto, qué guay, esto sí que lo hacen bien, joder, no sé qué. E a raíz de aí tuve nos seguindo, eso todo que sacaron, joder, flipo, son moi fan, vamos. E vos lembrades, tedes algún primeiro recordo de cando coñecestes a Nuno, ou máis ben cando coñecestes musicalmente a Grande Amore, lembrades iso? Eu acórdome que tocastes con nós nas festas do barrio San Pedro, que viñastes cantar. É verdad, sí, señor. Eu coñecinchei e quedeme unha pequeña. Eu quedeme flipando porque dixen, wow, tipo este fala igual que canta, é loco. Mal. No, pero con ese tono de voz, sabes? Sí, eso sí. E a mí parece moi curioso, tío. Eu pensei que tenías unha voz, sabes, en plan, hola, buenas. Mola, Pero eu acórdome que tocastes no Mercado da Estrela, penso que era. É como que falastes de nós, de que sacamos un tema e tal. E había xente que conocían os meus pais que dixeron, falaron do grupo do teu fillo, non sei que. Eu flipei, escribinche. É que foi por aquela época, cando sacaron ese tema, eu seguro, é que me quedara flipándolo. Deranos rabia porque estivéramos no Mercado da Estrela o día anterior vendo aquí a familia Camaño. Sí, era. Pero xusto non sei, ti tocaches, penso que era que tocaras o domingo e nos tiñamos clase. Claro. E ademais eu puxérame enfermísimo no concerto de familia Camaño, estaba con 42 de febre en cama. Hostia, carallo. Este cando colle fiebre. No, eu cando, o sea, o ano pasado estiven, por exemplo, en xaneiro,
todo o mes con 3 enfermidades distintas. É que son rockeros de verdade. É que son moi rockeros. 42 de febre en cama así, aceptando a miña morte. Claro, en plan xa, nivel de delirar, casi, non, 42 de fiebre xa... No, sin casi, o sea, de delirar, de ver cousas, escoitar cousas. E... sí. Que son rockeros de verdade, que eso mola, tío. Se mola, é unha desgracia, pero dentro de desgracias que se poden, pois esa, eu que sei, claro. Mónica, ti te lembras da primeira vez que coñeceches musicalmente a Grande Amore? Agora molaría que dixera Non sei quen é este tipo. Joder, pues non me lembro moito. Pero sei que a primeira canción que escoitei foi a de Esta pena que gracias teño. E me molou un mazo. Sí, porque a tocaramos. Fichamos algún cover dela e tal. Xa no primeiro concerto. Sí, por aí, non sei, en algún momento. E é iso. E aí. Vale, Nuno, ti traes estes rapaces aquí. Agora, por se hai alguén que non coñeza a esta banda, ti como os definirías? Como os definiría? Boa pregunta. Claro, que eso, claro, das etiquetas é curioso porque agora de fai un tempo para aquí todo é indie. Como que se difuminou todo. Sí, é todo indie. En sentido estrito entramos no indie nós, eso Grande Amore, entrarían tamén Ulex e Ataque Escampe, todo indie e pa diante, porque todo o que pode potencialmente tocar nun festi é indie e xa. Pero claro, a min, pois non sei, a min é que me recordan a moitas bandas sobre todo así como de power pop e tal, que para vos, claro, xa unha referencia ultra vieja, sobre todo nas letras e tal, que me recordan un pouco aos Homens, que a min é un grupo que eu admirei sempre moito, e teñen, claro, supoño que ao mellor para vos será máis a decir, pues no, a referencia igual é Arctic Monkeys, ou que sei, non sei, estou dicindo por decir, que igual para vos é xa ni siquiera que locura esta, pero a mí recordame, pues sí, pop guitarrero enérgico, que xa digo que a min me flipa de sempre, non sei, teñen unhas melodías e unhas letras que son para min brutales, logo, o sea, moi guais. Eso, que eu creo que quen os escoite vai producir sobre todo envidia e malestar, que son dous sentimentos moi guais, sabes? Como malestar por dicir, ai merda, era así como hai que fazer o rollo tal, e envidia por non tal tú facendo, que claro, que eu xa digo, como gran aficionado que son a estar jodido, pois gústame, logo, e recreome neso. E vos que percepción tedes de vos mesmos a nivel de banda? Como vos vedes? Pois como nos víamos fai 3 anos, sendo, non sei, os mismos chavales que tocan... Os putos pringados. Sí, os flipados. Seguimos un pouco a cegas, cada vez menos, non? Porque cada vez, sobre todo, hai máis xente que nos vai axudando e vamos tendo máis idea, non? De a onde queremos ir, máis ou menos, pero non sei, eu como grupo, pois, véxonos como un grupo de pop e que pasamos ben, sabes? O sea, non hai moita máis pretensión que iso. Que ao final é o máis importante. Eu creo que despois a naturalidade que se transmite no escenario tamén bebe diso, de que o pasades ben. Ti no escenario, pásalo ben. E sufro tamén. Sí, entendo que pero eu creo que é un pouco parte da maxia e parte do que pode ser diferencial hoxe en día, non? Un pouco de ser diferente. Subes ao escenario, faz o que te apetece, eres ti mesmo e disfrutas, non? Como sentides vos un pouco así, non? Sí, completamente. E pasades disto a que estaredes tocando na Capitol, estaredes teloneando a familia Camaño. Sendo de Santiago é unha ida de olla, o sea, non é que vayamos a enchernos a Capitol, pero é tocar na Capitol, é bastante irreal, sabes? Porque, sabes, estamos nas nosas casas, sabes, que sei, xogando videojuego, indo, sabes, cando íbamos ao instituto tal, e dis, hostia, pero Nuno dixo que fóramos a un puto podcast con él, sabes? O sea, que... Claro, como que non te lo crees. Como unha rata almizclera, digo, o sea, pareceme raro que quixeran vir, sabes? Como de, sorpréndeme que, joder, é moi bonito, non? Claro, sabes, que digan, carai. O que ti que tocases con nós algunha vez en concerto, ou que Chicho tocara con nós en concerto, en plan, hostia, pero si somos 4 matados, é moi loco. É que nós tamén somos 2 matados, o sea, que quero decir, aí estamos todos nesa... Ti ves de facer unha Capitol fai un par de meses, como se sinte por dentro ese concerto? Claro, eu que che dicía antes, eu personalmente mal. O sea, por coñas, eu, por exemplo,
recordo disfrutar, nós tenoreáramos con Ollo Tolá, tenoreáramos aos Camaño tamén, xa fai, claro, Ollo, cuidado, vale, 7 anos. Esta similitude a nivel de bandas. Sí. É que eu vexo nos moi reflexados neles, sí. Xa digo, honestamente creo que eles son mellores, pero vexo nos reflexado en plan de, jolín, cousas parecidas, é xente que a quen a que lle gustamos ou que conectamos ben con ese grupo tamén prácticamente o mesmo perfil de xente ou mesma xente incluso en concreto, a mesma peña. Sí, eu disfruto máis aquel día tocando cos Camaño, porque era de, guau, tío, estamos tocando cos Camaño, estamos teloneando, un grupo que eu sempre admirei moito e tal, que non cando faz tú mismo, porque aí xa chico, estás tan pendiente da produción, de que saia todo ben, que é outra sensación, pero claro, aparte, jolín, tamén me gusta moito deles, me alegra moito deles esta sensación de primeiras veces, de tal, porque ao final unha vez desde que levas un tempo tocando, que non é que leveu 30 anos ni nada, pero desde que xa leveu un tempo aí na roda, é imposible que non te acaben comendo as insidias, rollo, as partes de, que rayada isto, que rayada o outro, estou queimado desto, estou queimado do outro. E claro, mola deles a sensación, claro, pura de, joder, vamos tocar na Capitol, que guai, que... Esa efervescencia que obviamente, claro, só la tes unha vez, claro, e alégrame que, joder, ver que se sigue tendo, que teñen eles, para mí é, joder, super bonito, tío. E se lle tiveses que dar o mellor consello para antes da Capitol, cal crees que sería? Non beber, por experiencia propia, vos lo digo. Sí, non sei. Claro, si non... É un pouco contradictorio, porque se me dice, claro, o mellor consello, non ser moi autoconsciente de que estás tocando ali, pero claro, se non és moi autoconsciente tamén perdes a parte bonita de decir, estou tocando ali. O sea, como o mismo que che causa esa presión, esa angustia, é tamén o sentimiento bonito. Entón, claro, que consellos, o sea, xa ten todo feito, non hai nada que pode dicir eu que xa está, quer decir, as cancións molan, en directo son moi bons. Penso, pois sí, que non pensar, o sea, nada que podades facer ese día, home, pois sí, quer decir, algo sí que hai de margen de error, pero quer decir, malo sería, moi mal se ten que dar para que non esteña moi guai, quer decir, non me preocuparía con ter que ser outra cousa que non seña ser vos mismos, porque xa vai ser genial o bolo. Tedes como ese obxectivo de pasar de telonear nunha Capitola, poder ser capaces vos de enchela? Home, entra dentro do... A ver, por min sí, porque como que xa é como, joder, eres máis importante. O sea, non sei, como... Jova, que non sei que dicir, pero mola. Pero tamén é certo que como que centramos como moito todo debate en a Capitol, sí. E como que os concertos especiais van para a Capitol e demais. Pero eu creo que tamén como banda, ao mellor ser capaces de, da igual que sexa en Melide, en Boiro, en Ourense ou en Vilar de Barrio, ser capaz de ir enchendo salas por aí, eu creo que ten que ser como a maior satisfacción, non? Como tamén entra dentro dos vosos obxectivos ou estades máis centrados noutra cousa? No, a ver, claro que sí que entra nos nosos obxectivos, pero obviamente é máis difícil encher fora que na casa. Sí que é verdad que na casa gustanos moitísimo tocar en Santiago porque veñen amigos nosos, sabes? É unha... Quero dicir, son conciertos especiales, pero fora, non sei, tamén mola moito a viaxe, sabes? Todo o que pasamos indo, volvendo no concierto, conocendo a xente, eso, non sei, eso a verdade que nos máis... Sí. Tamén eu creo que agora pasa que últimamente, cando fai uns anos para aquí, pois cada vez máis xente escoita música en galego, ou por menos máis xente vai a concertos, ou hai así como esa, bueno, esa euforia colectiva que a música en galego tal, jova, é moi rápido empezas a dar por sentado cousas, pois eu acórdome cando que non fai tanto, xa fai, pero non fai tanto, que cando chega a Santiago e empezaba a ir a concertos, claro, encher a Capitol de grupos galegos enchía Terbutalina, encheu un par de veces, bueno, es que podía facer o Teatro Principal ou o Auditorio de Galicia e tal, pero non había tantísimas bandas que tal, e eso non as fai menos, sabes, que decir, Taques Campe, que para min é un dos grupos da miña vida, eu penso que nunca deberon agotar entradas na Capitol, e para min siguen sendo, o sea, increíbles. E non é necesario tampouco. Non, creo que agora hai unha, jolín, eso defendemos para aquí moitas bandas, encheron a Capitol,
Entón, claro, como que parece que de repente pues, o estándar, vale, pasa a ser ese. Empezas a medir eso, desde aí empeza a molar un grupo, empeza a funcionar o tal, e para min, non sei como vai ser o futuro logo de Ulix, non sei que vai pasar dentro de uns meses, dentro de uns anos, sin nada, pero si solo tocan na Moon, pues para mí va a seguir sendo, o sea, porque va a seguir sendo un grupo increíble, porque, joder, molan de por sí, non quer dicir, como ahora hai máis reconocimiento que antes, moito máis, é fácil que o reconocimiento empece a ser a vara de medir, do rollo, vale, pues entón como fixeron dúas Capitoles tal, pues xa é un grupo increíble, é un grupo increíble igual nunca fan nin siquiera unha, non é por desanimarmos, é que, obviamente, supoño que sí, máis raro me parecería que non, pero quer dicir que eso, que está guai eso, de medir as cousas polo reconocimiento e tal, pero tampouco quedar solo con eso, porque é moi fácil dar por sentado cousas que, meter 800 personas nunha sala non hai malada, solo que eso pasa máis e tal, e cando deixe de pasar, pois dará igual, non pasa nada, quer dicir, non é a morte logo de naide, nin de repente xa non cunde a música galega, todo o que se fai é patrañas terribles. Vos comentabades como esa parte que vos molaba de coller o coche, de sair, de comezar a sair coa vosa música fora da contorna da vosa cidade, pero estades comezando a dar eses primeiros pasos dentro da industria, comezando a coñecer unha industria que ten as súas cousas, obviamente, que é o que máis vos está a chamar a atención de toda esa parte de dentro da industria? Dios. É que iso que mola, que non, eso a mí é o que me dá alegría, que non o sepan, digo, ole, porque despois moitas veces, claro, acabamos xa os viejos, nos que me incluyo, claro, os veteranos, que como xa acabas moi atrapado polo, non sei como dicilo, tío, de, sí, mira que After Movie sacaron estes, con quen o gravaron, habrá que anunciar isto este día, e a preventa, cousas que está guai, coño, obviamente, non hai que ser tampouco o máis hippie do mundo, o máis alejado de la humanidade, pero, claro, a min eso dame, é unha transfusión de sangre, que non sepan que dicir eso, bien, ole, ojalá nunca soupese naide que contestar eso, pero claro, é inevitable que ao final te acaben preocupando esas cousas, pero claro, son cousas de viejo, de non entender os seus memes, e digo, no, bien, o dos memes, bien, eso, mejor, eso, está mellor gastado tempo no brain rot que en saber como funciona para cá. É que eso, o sea, non temos moita idea de como funcionan as cousas aínda, o sea, vamos, bueno, aprendendo, non, en cada concerto e tal, pero tampouco... Claro, aínda non tivemos ningún problema, ningún... Quero dicir, ningún estrés moi fuerte nun dos concertos, sabes? Pero bueno, tamén forma parte de levar unha trayectoria cómoda, ¿no? Por así decirlo, non de repente pasar da noite a mañá de tocar bar, por así dicirlo, a estar enchendo un estadio, ¿no? Ao final é un tema de ir aprendendo pouco a pouco. Ti non sei como foi ese proceso, porque entendo que con o Ayatolá igual sí que foi un proceso como moito máis orgánico, pero sí que é certo que con Grande Amore a trayectoria foi como demasiado ascendente de... Sí, claro, de feito, como que había la impresión de que había unhas expectativas que non se cumplieron, de que ao principio era como, Dios, isto que a ver, eu creo que nós pillamos un momento, xa digo, eu vexo xente, pues, por exemplo, eso, como ya trasando ao Rapans e tal, que si ten un conocimiento do funcionamento interno das cousas, eu xa me acordo de estar falando fai anos con Xama, que iban a aceleradora ali, a Paideia, ao acelerador de proxectos a Mans e tal, de si que currar moito na parte extra musical, na parte de detrás, rompes moito a cabeza, eso, con cando anunciar as movidas como, así, a parte máis industrial, máis de tal. Eu, aí, se xa me sinto na parte musical bastante impostor, neso sí que xa é extremo. Eu diso non, nin sei que dicir a naide, non teño ningún tipo de consello que dar a naide, non teño ningún tipo de conocimiento de eso, porque realmente o funcionamento noso, o sea, se vises desde dentro, xa é unha cousa moi... O sea, caótica e a lo loco e azarosa. Igualmente somos conscientes de que temos que aprender como funciona eso, porque nos vai facer falta, sabes, e fainos falta, pero por exemplo, agora estamos con Tremendo e sí que estamos aprendendo un pouco máis como funciona todo eso,
Antes sí que era un pouco eso, dar golpes de paus de cego. Sí, que é unha locura. Diría que coas cousas extramusicais xa non é que non teñamos nin idea, é que danos unha preguiza e un tal, porque claro, e iso que intentamos mil veces, especialmente Xian máis eu, porque vemos a xente e dicimos, joder, e dínolo moita xente, no? do rollo musical, dinos, bueno, agora é moi importante ter unhas redes que, sabes, subir contido de vez en cando para que a xente estea enterada, pero que somos incapaces. O sea, houve mil veces que nos propuxemos, veña, vamos, por exemplo, vamos facer vídeos de en plan de sabes, rollo un blog de behind the scenes, sabes, blog de X concierto, de tal concerto. Esquecémonos na metade de gravar, en plan, va, para o seguinte. Logo de, veña, vamos subir historias pois cada X días para lembrar de este concerto ou de que vamos sacar o disco. E de repente, pum, e o disco xa é semana que ven e ainda non anunciamos. O esforzo que podes dedicar ás cousas é limitado. O sea, é unha cousa, pues, obviamente, está limitada. E acórdome de cando era o chaval, ainda nin nacera, es que me gusta moito dicir eso, que é mentira, pero máis ou menos nin nacera. Máis ou menos nin nacera. Que acórdome que os grupos pecaban pues, moito de xusto o contrario, de cero preocupación por nada de promo, nada de redes, habían feito unha voluntad todo o contrario, que dixía antes, unha voluntad moi underground, de nada, isto, si só se enteran os meus 5 colegas de Vigo de que vou tocar ali, perfecto, a mí igual, tal. Quizás se pecaba en exceso de eso, pero igual que pendularmente houve movimiento nos últimos anos, e agora creo que se peca un pouco en exceso do outro. É dicir, tú vexo moitos vídeos agora en Instagram de peña de como hacer que tu proxecto musical funcione. Curiosamente, ningún deles feitos por peña de que funciona, pero bueno, é como de, no, tens que facer eso, 5 pezas de contido ao día, preocúpate moito de mirar as estadísticas de Instagram, preocúpate moito da parte legal do rollo, preocúpate moito de como colocalo en según que cosas, é como, vale, ok, tampouco defendo que haxe que serei un ignorante de todo, non creo que tuvera sentido defender eso, tampouco ten sentido ter unha excesiva preocupación pola parte musical, porque tú podes, o sea, nada che garantiza que por estar rayándote aí con eso, dándolle 1000 voltas, pues vai a funcionar mellor se non mola de por sí o produto. Ademais, se a canción si non mola, corres o risco de que eu, o sea, prefiro morrer antes que convertirme ou convertirnos en plan nun grupo ou nun artista de TikTok. Sí, claro. Sabes? Porque hai sí, que pasa eso, sí. artistas ou grupos que son grupazos, xa non son galegos, en plan, a nivel internacional, e que, sabes, pero grupazos de temazo tras temazo, e que empezaron a facer vídeos en TikTok, fan vídeos todos os días e ao final en que se transforma nun grupo que ten millóns de visualizacións en TikTok, logo non ten concertos, non ten ningún tipo, o sea, porque claro, ok, coñécente en TikTok. Sí, eso é fora de aí, ninguén, sabes? E eu, o sea, eu penso que eso, os recursos e as forzas que temos é moito mellor, eu prefiro 1000 veces invertilas na música propiamente, en preparar os concertos, en compoñer, en arranxar os temas, antes que en facer unhas historias guapas para que se enteren do concerto. E tamén eu creo que o que Manuel de Tremendo nos acollera é unha sorte, porque é un tipo que, falando mal e pronto, ten os collos negros, sabes, de estas vainas, sabes? Vamos de pi. Non había outra forma de decirlo. Había outra expresión que... Además, eu escoitar pelaos, pero negros é como que te siga entendo, o sea, como sucios, pero no entendo, o sea, a metáfora. Da igual, o caso. Estás aquí insultando. Qué pena que se vai a cortar, Pero que está farto de... Blanco e negro y que se Ojalá meta como... dijeras eso, tío. Ay, ay, ay. A ver, Sucio. pausa e rebobinado. O que pasa é que Manuel é un No, pero que tipo... igual que se dice de negro, o sea, para que eu te entendido, sí. Puede ser. Perdón, Uf, vaya. Perdón. No. Penso que igual ahora dá unha explicación. No, entiendes perfectamente. Que quer decir que é un tipo que está quemado Sí. de tantos anos que leva
leva facendo esta vaina, entonces pues é unha axuda que te caes e vir a ti e digo, chavales, mira, eu faría isto, sabes? Sí. Xa nos levaba a nos Manuel, como Ayatolá, fai 10 anos que empezou a levar. Xa leva, joder, tocando, xa antes de familia, levar... Ese tipo leva a dar na vida. Moitos anos, cerca de 20 anos tocando, que as coñas, Sí. Claro, ao final, jolín, sempre axuda. Que pena que se vai a cortar esta parte, porque foi emotiva ao final, pero... Pode estar guai o nivel de contraste entre tanto de Gran Amore como de Ulex, ¿no? Que vos dá medo desta industria agora mesmo? Porque entendo que a parte de... É unha boa pregunta. Entendo que a parte de rapaces que están a comezar, que están centrados en perfecto, o que queremos facer en música e disfrutar, o contraste con unha persoa que xa leva tamén os seus anos, que xa xirou moito, que xa fixo prácticamente de todo, que vos dá medo? Pois a min personalmente dame medo facer cancións malas. Non sei, hai veces que me rallo, non sei se demasiado ou algo, pero non sei, escuito o disco e digo, non me mola ninguna canción, fago unha canción nova que me gusta moito, non me mola nada. A mí o que máis medo me dá, máis a términos generales de como vexo eu a industria a día de hoxe tamén, quero dicir, spoiler, eu son bastante pureta, pero tranqui. E o que máis rabia me dá é o que coño, Martiño, como se non che conecera de nada. Como te chamaba? No, que eso, que ao final estáse convertindo máis que en peña que fai música é peña que está, sabes, en redes sociales facendo movidas, que todo ese esfuerzo eu creo que deberían de leválo a vamos a facer música de puta madre en vez de ser un producto de puta madre, sabes? E iso creo que tamén isto é moi de pureta o que von decir, é moi de cascarrabias, pero é que está moi guai que a día de hoxe todo o mundo poda coller, sabes, un ordenador e 4 vainas e facer música, pero que tamén ao mellor non todo o mundo debería facer música, porque hai moita mierda por aí diante, de verdade. Isto que non sabe. É que bueno, porque a intervención de Tomás Xan sonríe e dice, isto cortamos. Esa é a miña opinión, que xa sei que soy un puto cascarrabias e un puleta, pero é o que hai. O que me dá medo, un pouco o que estaba dicindo eles é que o tiña tanto peso, eso, aparte pues, laboral ou pretendidamente laboral, oficial do rollo, que devore a grupos pues, como a eles. Quer dizer, eu obviamente, porque xa teño 30 anos moi mal levados, pois xa teño un nivel de queimadura, é unha falta de ilusión co rollo, pois que é normal tela, obviamente. Home, algo ainda me ilusiona, pois o sigo, pero senón, claro, botaríame completamente, cual pensei tamén, pero bueno, quer decir, que o que me preocupa é que para xente como a eles, que os acabe queimando moi rápido. E preocúpame máis canto máis me importa e me gusta o grupo. O sea, no seu caso, de feito, fora coña, témolo falado na furgoneta moito, Clara, María e eu, porque claro, estamos aí horas interminables na furgoneta, falamos de todo tipo de locuras. Teño falado deles en concreto e dicir, dame moito medo que jolín, ao final son xente que está, pues, en primeiro de carreira, segundo de bacharelato. É por un lado unha sorte que tendo un grupo que acaba de salir, pois xa está nese punto, pois xa vas tocar a festis e tal, xa te escoita xente, é moi guai. Pero tamén por outra parte, claro, tamén hai que non se acaba pasando como a Joselito, sabes que era unha referencia moi viajera, un señor que era un... No, sabes que morreu xa, eu creo. Bueno, ahora sí que pedíamos o grupo por compararnos. Eu creo que morreu, non sei, todo aquí levantando unha calumnia. No, para decir que el pequeño ruiseñor, joder, claro, que too much, too young, sabes que decir? O Luis Miguel tamén. O Luis Miguel, claro, que tamén era perdido. Puse o vídeo que tamén berrando yo, é increíble. Bueno, perdón, quero dicir que me dá medo que iso os queime, jolín, que iso que triture as súas ganas de facer cousas, porque, jolín, eu sí que me acordo cando tiña a súa edad, en que o resultado era moito máis, vamos, infinitamente peor que o que fan eles. Sí que vexo proyectado aí, sí que vexo que había unha ilusión e un tal que, dame medo que esa parte profesional pues os devore ou que lles acabe quitando as ganas de tal, e por presións que moitas veces son autoimpostas, máis que
que veñan de fora, que moitas veces é un rollo que tú te autoexiges por de repente estar nese punto e tal, pois dame medo que sí que eso que se acabe ca ilusión. E no vosso caso, que falaron eles, pero tamén teredes outros medos, contádenos. Bueno, é que son como cousas moi enralladas miñas e tal, pero como, yo que sei, a nivel como futuro e tal, que poida eu tomar algunha potencial mala decisión que poida rollo afectar a banda ou o que sexa, e como que teño moito medo a equivocarme, pero como en xeral, en todo. E joder, non sei, como que me teño que querer máis nese aspecto, pero sí. Eu creo que tamén é lógico, quero dicir, o normal é equivocarse. O que tedes que facer tamén é equivocarvos, porque iso tamén vos vai levar por outros camiños e tamén vai facer que comecedes a recoñecer un pouco, no? Sí, total. Que é o que queredes facer, cal é o camiño que considerades correcto para a vosa carreira. O sea, non lle teñades medo tampouco. Considero eu, dende o meu punto, que non hai que ter tampouco medo a equivocarse, porque realmente iso vai facer que construades o voso camiño da vosa maneira. E no teu caso, Martiño? Eu, o sea, estou de acordo con eles, eu tamén comparto ese medo a en algún momento queimarme e xa non disfrutar, sabes? Xa non ter ilusión, que ter un concerto sexa unha carga máis que un motivo de ter ilusión e ganas de vivir, sabes? E eso, o sea, espero que nunca se convirta a música, que para min eu que creo que a parte máis fundamental da miña vida, espero que nunca se convirta nunha fonte de dor ou de eso, de estar queimado, de angustia, de agobio, de toda esa merda. A IA, tamén. Oh, esa é boa. A IA, tío. Eso sí que é jodido. Que dá medo. Sí. Hostia, igual que falábamos antes dos vídeos feitos con IA, vos vistes, o sea, por agora en a música galega non temos ese Eu atopei outro día, intentaron colarme unha canción con IA que eu estou, en galego, e estou 99% convencido de que IA. Pero é certo que temos, o sea, é certo que aquí non se está traballando moitísimo, pero é que ves... Pero que teñas esa dúbida xa é jodido, tío. Pero a ver, ¿sabes? Eu confío en que a xente investigue un pouco. Xa, pero que hai, o sea, claro, podes investigar, pero hai moitos grupos que a mí me molan moito e que os ves pois en Spotify e en YouTube onde estean e non teñen moita información, o sea, teñen unhas fotos do grupo dende o 2017 e unhas cancións subidas, sabes? Entón, un grupo así, como podes diferenciar, que podes investigar? Porque ademais xa estamos chegando a un momento onde as cancións feitas por IA xa non son tan fáciles de recoñecer. A min outro día mandoume un colega, ademais que as podemos facer nós, podes facer calquera persoa no, como se chama? Suno. Sí. Mandoume un colega unha canción que fixo de hardcore punk que dixen, hostia, é que isto soa ao que escoito eu, o sea, pero tal cual, sabes? Non soa, mira, parece como isto, pero cunha voz robótica, cun tal. Non, soa, empecei a escoitar e pensei que era unha canción chula que atopara, sabes? Entón... Gracias, Martiño. No, pero que me raya tamén é que tamén teño visto, sabes, canciones feitas por IA e tal, que a peña mola, que a peña escoita, sabes? E digo, que aí avance tanto, bueno, pero a cousa é que o público como concepto pode escoitar unha canción con IA e que lle dea igual porque a eles gustalle, eso é moi jodido. Tamén vin un punto de vista interesante que é que a súa opinión é que agora mesmo, por exemplo, artistas ultra comerciais como Taylor Swift, que o que fan é pois producir éxitos, sabes, non é pois que o seu punto de vista é dicir, vale, eso xa non é arte, eso é un produto, entón mellor que estas máquinas sustitúan a estas cousas que non son arte, que dá igual que o faga unha persoa ou unha máquina, porque xa non ten ese rollo humano da vontade de facer arte, xa un produto, e que a xente que fai arte
a siga facendo. A túa suxerencia é así só poden facer pop comercial, non? No, a miña suxerencia é que queimar internet E comezar de novo. Contaminantes. Empecemos de É que non hai un take, Tomás, é que se pode... que vai ser o final, como dixemos antes. Perdón. Pasando do medo a un pouco ao futuro, xa para un pouco ir pechando, aproveitando que estamos todos aquí, estamos comezando o ano, que nos vai deparar tanto de Ulios como de Grande Amore neste 2026? Que tedes en mente? Eu espero... Como diga, retirarme. No, pero ir pensando, xa ir encaminando. Levas dicindo iso desde que comenzaste. Sí, claro. Sí, Pero seriamente. No. Bueno, no, pero... Nunca se sabe. No, en principio no, pero... Claro, xomos nunha edad, chavales, é que xa o corpo empeza a fallar. Eres como un futbolista. Exacto, sí, efectivamente. Os 35. Pues, aos 35 a miña vida útil xa... Claro, sí, pues, home, eu iba a dicir, pues, no, efectivamente, iba a dicir que quería gravar disco novo, eso, queremos facelo, ese disco con banda, ver que pasa, tal, tiño moitas... Fora coñas, tiño moitas expectativas e ilusión posto neso, pero... Eso ou... ou eso ou adiós. A ver, espero que tome a opción do disco, pero a ver. Di no vosso caso, chicos. Nós temos varias colaboracións pendientes Que estamos aí traballando para sacar. Tamén sacaremos algún single. A idea sería deixar o disco, outro disco para máis adiante. E deixar a banda. Pero a Por partir de culpa hoxe, de Nuno. Por culpa de Nuno que se vales todo. sí, que quede aquí grabado que é por culpa del. Pero sí, Como pase dentro dun Estades par de meses, vivindo de solución. grabado. É que... Vámoslo o deixar. comunicado está escribindo o chat GPT. No, pero vamos subir historia e tal cando sale o podcast. Justo cando sale o podcast. Parecía imposible Decimos que é porque verdad. foi o devenir da miña vida hasta agora, non parecía imposible.